Vou ir comer algo. Eu creo que tamén, teño algo de fame, veño ahora. Comédenos entre vos. A espalda, Cibran, espalda túa. É un novo nivel no problema que ten, ahora non é esquerda e dereita. Espalda e peito. David, veme comer os huevos. Alex 21 Kiri, ha solicitado en Prime, muchas gracias Alex. Ha solicitado ou ha soltado? Ha soltado. David está forrado de cartos. É o que fai, a xente solicita e el dalle primes. A xente quere darlle cartos e el si quere, acéptallo. El suscribes a eles. Non sei como non vos desesperar. Hijo de... Pa que me mandas a calar se total llevas disparar aos pés? Podes escoitar un pouco, polo menos. Que un tijo falando é que nin escoito. Tío, pícame unha orella. Rasca. Que queres, que che vai a rascar eu? Si, a poder ser así. A uns coños tamén. Donde está a vesícula? Debaixo do vesículo. Oepa! Primeiro, cando vas a facer un chiste, aprende a facelo ben. Pepe reu, se reu, convalida como un chiste. Pepe, ríete. A ti gusta que che falta ao respeto, verdade, David? Vos tedes un rollito moi extraño. Cibran é o dos que pon trajes de látex. Eu poño que me sala dos coños, é todo guapísimo igual. Que non podía comer nada sólido. Pero podes triturar unha empanada e bebela. Sí, claro. Ti estás un trastornado, perdido. Ti vi como matarte. Ponme un batido de churrasco con patacas fritas.